Barcala cantos concellos ten? E cales son os tres? Dous. Cales son os dous? Un, a Baña. A Baña? Ui, tendes... Onde estudades estas cosas de xeografía? En coñecemento do medio, non? Seguramente, en que curso estades? Quinto. En quinto, pois a mellor cando esteades en sexto tendes máis claro todo isto, ou un pouquiño máis adiante aínda. Bueno, pois a nosa comarca de Barcala ten tamén dous concellos. É moi fácil de recordar. A de Xallas, dous concellos. Santa Comba e Mazaricos. E a de Barcala, dous concellos. A Baña e Negreira. Vale? Bueno, pois algo que nos diferencia a nós, aos barcaleses, dos xalleiros, é que aquí sí que se construíron escolas. É que vos xa estivestes estudando, non? Segundo me dixeron, non estivestes estudando as escolas dos emigrantes? Sí. Sí, pois deso imos falar. Pero primeiro, xa que falamos de emigrantes e de emigración, a ver quen me sabe dicir que é eso de emigración. De marchar por que as persoas deste país marchan para outro. As persoas deste país marchan para outro. Esa é unha definición. Mais, emigrar, emigración, que quere dicir? Que marchan para fora. Que marchan para fora. Marchan para Bueno, en principio, para fora que entendedes, un país estranxeiro? Sí. Esa é a emigración que máis nos resulta coñecida, que máis nos soa, pero... Pero tamén se pode emigrar dentro da... Claro, dentro do teu propio territorio. Por exemplo, unha persoa que vive na Baña vai todos os días traballar a Santiago, ou a Coruña, ou a Noia, pois está facendo unha pequena migración diaria, está emigrando, non ten o traballo xusto onde vive, ten que andar uns poucos quilómetros. Pero nós falamos máis de emigración a longa distancia, verdade? Por exemplo, cando marcha un a donde? Daqui a... Decídeme países. Londres é unha cidade, o país é o Reino Unido, Gran Bretaña, Argentina, dixeches, Francia, que máis? Brasil. Bueno, efectivamente. Imos facer eso que parece así unha nebulosa que estades mesturando continentes, cidades, países. Imos despois clasificalo un pouquiño, vale? Para que o teñades un pouco máis claro. E sabedes unha cousa? Os seres humanos somos animais, racionais, verdad? Diferenciámonos dos animais sobre todo en que pensamos, en que temos intelixencia, e que andamos a dereitos, así con dúas pernas, verdad? Pero unha cousa que vos teño que comentar é que tamén os animais migran. Sí. Verdade? A ver, por exemplo, as aves. As aves, a ver, decídeme algunha ave que vos soa que migran. As golondrinas, que en galego como se di golondrina? Gondrina. Andoriña ou Anduriña. Incluso hai unha canción moi famosa dos anos 70 que se chama así, Anduriña. E había unha revista da Secretaría Xeral da Emigración daqui da Xunta hai anos que se chamaba Anduriña, que trataba os temas da emigración. Sabedes que as aves escapan do frío do norte, van a sitios máis cálidos e logo volven cando no norte ven o verán, non? Ben, polo tanto, o que é emigración xa o temos definido. Vamos clasificala un pouco, un chisco, a emigración. En Galicia, a Baña, Negreira, Santa Comba, Val do Dubra, Ames, Brión, eu que sei, todo o que temos por aquí á volta está en Galicia, verdad? Galicia forma parte tamén dun estado que se chama España, ou do Estado español. Bueno, pois somos unha terra de emigrantes. Alguén me sabe decir, sabedes o que é un antónimo cando estudiades lingua? Un antónimo é un contrario, verdad? Un sinónimo é o que é equivalente, igual. Bueno, pois un antónimo de emigración, cal é? Inmigración. Inmigración. Como te chamas ti? Álvaro. A ver, Álvaro, que será inmigración logo? Que os inmigrantes de outro país veñen para aquí. Os inmigrantes de outro país veñen para aquí. Ou dunha cidade. Ou dunha cidade. Sempre decimos que temos 3 millóns, pero non é verdade. Andamos nos 2.700.000. Pode vos parecer moito, pero toda Galicia en poboación cabería en Madrid, ou cabería en Barcelona, porque andan ao mellor nos 4 millóns. Bueno, pois os galegos somos 2.700.000 e pico mil. Para que vexades que somos un pobo moi emigrante, ao longo dos últimos 200 anos, é dicir, o século XIX e o século XX, os anos 1800 e os anos 1900, sabedes cantos galegos emigraron? 200.000. Non, home, de 2 millóns e pico, que se dan 200 millóns, sería unha reproducción casi como a evangélica dos pans e os peixes, non? Non, non poden ser tantos, pero son moitos. 200.000, eso é moi pouquiño. 200.000 multiplicado por 10. 2 millóns de galegos. 2 millóns de galegos foron emigrantes nos séculos XIX e XX, así que mirade o que pesa a emigración. E sabedes canta inmigración temos? Moi pouquiña. Ahora hai lugares de Europa que empeza a preocuparlles que veñen a xente de África ou de Asia, os musulmáns ou os negriños, tal, e ás veces en algunhas cidades europeas xa casi chegan ao 20% de poboación de cada 100, 20 xa son destes inmigrantes. Pero aquí somos moi poucos, 4, 2, o 2%, o 4%, é dicir que de cada 100 barcaleses que vexades, ao mellor hai 2 ou 3 que viñeron de inmigrantes, ou 4 ou 5, como moito. Polo tanto, a inmigración pesa moito menos. Sabedes cando pesou un pouquiño máis a inmigración? Vos oides falar na casa, e nos xornais, e nos telexornais, nas radios, que hai unha crise económica, verdad? Sí. Que desde o ano 8, 9, máis ou menos, pois todo é falar da crise, de que se perderon postos de traballo, pecharon empresas, hai máis paro, máis desemprego, verdad? Sí. Bueno, pois antes desa crise, sobre todo nos primeiros 7, 8 anos do século XX, e incluso na XXI, e incluso nos anos 90 do século pasado, vos cando nacestes? No 2004. Bueno, pois incluso un pouquiño antes de nacer vos, houbo uns anos en que houbo inmigración. España e Galicia deixaron de ser terra de emigrantes e viña xente de fora, sobre todo de Sudamérica, sobre todo de Europa do Leste, viñan moitos para aquí. Foi a primeira época en que realmente se lle daban aquí os traballos que aquí a xente non lle gustaban moito a esta man de obra que viña de fora. Pero ese fenómeno coa crise foi desaparecendo, porque claro, casi non quedou postos de traballo, casi non quedaron postos de traballo para a xente de aquí, entón a xente de fora viu que non tiña posibilidades, e moitos regresaron aos seus países. Por iso agora, no momento en que estamos, a inmigración baixou moitísimo, eso que xa non era moi grande, e volve a haber emigración. Houbo uns anos en que Galicia casi non tiña emigración, pero agora volvémola a ter. Hai moitos mozos que acaban de estudiar aquí, non teñen traballo e teñen que ir para fora. O mellor é unha emigración distinta de anos de atrás, sabedes por qué? Porque anos atrás, na época en que imos falar das escolas e iso, a xente marchaba daqui prácticamente analfabeta. Casi non había escolas, con moi pouca formación. E onde aprendían as cousas era polo mundo adiante, nos centros galegos que foron montando na Habana, ou en Montevideo, ou en Buenos Aires, ou máis tarde en Suiza, en Alemania, en Holanda, en Inglaterra. Aí moitas veces formáronse, aprenderon. Algúns incluso marcharon daqui analfabetos e viñeron feitos mestres fora. Eso foi nun tempo. Pero agora unha diferenza que hai neste momento ca nosa emigración é que é de xente bastante cualificada, con bastantes estudos, bastante ben formada. Xente que ten o bacharelato, ou ciclos, ou as carreiras, ou o que sexa, e van traballar fora, porque aquí non hai postos de traballo suficientes. Porque esa é outra cousa. A vos parécevos que a emigración é algo natural entre nós ou será que nos ven forzada por algo? Ben, sí. Por que ven forzada? Porque non hai traballo. Din os expertos nisto, din que hai un desequilibrio entre poboación e recursos. Que quere dicir iso? Que cando hai moita poboación e non hai recursos suficientes, a xente ten que marchar a buscar onde gañar o pan, onde poder ter un soldo todos os meses e poder alimentarse e alimentar a súa familia, e facer unha casa, e comprar un coche, e viaxar, todo iso, vale? Bueno, pois este desequilibrio é o que xustifica a emigración. Conste que tamén hai algúns aventureiros. Hai xente que ao mellor non lle gusta traballar aquí e di, eu vou probar Traballar alá cos canguros en Australia. Ou gústame ir traballar á neve alá a Finlandia. Por que pensades que os emigrantes se dedicarían a facer escolas? Porque así axudaban, porque así os nenos do futuro non serían analfabetos. Pero agora as escolas non as fan os emigrantes. Quen fai agora as escolas? A Xunta, alguén dixo a Xunta. Se é unha competencia que temos na autonomía, faino a Consellería de Educación. Ou cando non había autonomía era o Ministerio de Educación de Madrid, non? Fai as escolas. E logo daquela por que as facían os emigrantes? Porque eran os que tiñan máis cartos. Pero sabes por que sucedía? Ti como eras, Álvaro? Que iban a outros países e mandaban cartos para aquí. Xa, pero podían gastalos en salas de festas ou en... Eles chegaron alá, porque eles chegaron alá analfabetos, e así os nenos querían emigrar. Sí, pero non vos estades dando conta dunha cousa. Hai unha deixación de funcións por parte do Estado. É dicir, digo de outra maneira, o Estado non construía as escolas. O Estado preocupábase de facer escolas ao mellor en algúns medios urbanos, nas cidades, pero as aldeas quedábanlle moi lonxe. Entón, non lle parecía importante, ou non eles decían que non tiñan recursos para poder erguer escolas. Entón, as escolas tiñan que ser de iniciativa particular. E o Estado agradecía, porque claro, a maior parte do diñeiro pagaban os emigrantes, erguían o edificio, pagabanlle ao mestre e tal, e o Estado o único que tiña que facer era decir que aqueles estudos eran oficiais e que servían para ter un título. Pero os grandes gastos eran particulares, de acordo? Entón, aí está a clave de por que facían eles escolas, por que non as construían. Mirad, aquí na nosa zona houve un cacique, sabedes o que é un cacique? Un cacique, bueno, o cacique é un termo que ven precisamente de América. O cacique era o xefe da tribu, xa nos amerindios, nos indios de América. Pero aquí cacique chámase xa unha persoa con moita influencia, con moito poder, que está moi ben situada na política, que ten diñeiro, que ten unha profesión que a outra xente vaille pedir favores, que lle debe favores, etc. Bueno, pois aquí había un cacique, chegaron uns dunha parroquia a dicirlle que querían facer unha escola. E se el lles podía botar unha man alá en Madrid para axudar a ver se algún diñeiriño, algunha subvención, algunha axuda para facer esa escola. E sabedes que lle contestou o cacique? Dixo, e vos pa que queredes ler, saber ler e escribir se xa sabemos eu e os meus fillos? Sabedes? Vos pa que queredes saber ler e escribir se xa sabemos eu e máis os meus fillos? Como dicindo, non vos preocupedes que deso encargámonos nós. É dicir, eses caciques pensaban que solamente unhas persoas podían ter acceso á cultura, ao saber, e os outros mellor que non souberan, porque así non protestaban, nin lle podían pedir cousas. Eles eran os listos, eles eran os que tiñan os grandes empregos, as grandes influencias en Madrid, ou na Coruña, ou donde fora, e os demais tiñan que contar con eles e pasar por eles. E da outra maneira, se aprendían a ler e a escribir, ao mellor saían demasiado espabilados. Sabedes o que pasou? Que moitos destes pobres que emigraron saíron daqui con moi pouca formación, pero aprenderon polo mundo adiante. Foron á escola de noite, algúns traballaban nos hotéis ou nas fábricas ou no que fora, e pola noite ian a cursos de alfabetización. Incluso a música, houbo quen aprendeu música por aí adiante, nos centros galegos. E chegaron aquí ás súas parroquias, eles por alá en Buenos Aires ou na Habana viron un mundo distinto e dicían, oh, pero no noso mundo moi atrasados estamos. E por que esta xente de aquí pois lee os periódicos, os xornais, escoita a radio, porque ten carreiras universitarias, porque sabe tocar instrumentos, e na miña terra todo eso solamente o fan uns pouquiños os máis ricos. Hai que procurar que o fagan todos. E aí viñeron e co seu diñeiro axudaron a crear escolas. Por esas cousiñas todas que vos oín antes, para que os seus fillos se tiñan que emigrar, polo menos que emigraran cunha boa formación. Outros decían, no, é que se temos escola e o país se desenvolve, nin sequera fará falta emigrar. Solamente emigrará aquel que queira, pero non por obrigación. Entonces, aí está a clave. E non solamente crearon escolas, Por exemplo, moitos que eran religiosos pois axudaron a cuidar das igrexas, ampliaron os cemiterios, crearon algún parque, algúns lavadoiros, fontes públicas, cruceiros, campos de festa, palcos, pois todo o que fora así dándolle un pouquiño de vida ás súas parroquias, Que non o facían nin os concellos, que decían que non tiñan diñeiro, nin o Estado, que tamén decía que non tiña diñeiro. Veña. No libro O Val de Barcala aparece recollido que no ano 1864 había dúas escolas completas na Baña e unha incompleta en Ordoés. Como era a situación educativa naquel momento? Ui, a situación educativa era moi penosa. Dixémolo hai un pouco, porque non había recursos destinados á educación. O primeiro gran salto na educación de primaria en Galicia e en España dáse ca chamada Lei Moyano, que é precisamente dos anos 1850 e pico. E a partir de aí da Lei Moyano empezouse a tomar un pouco máis en serio extender a educación, porque a educación durante séculos era unha cousa, primeiro, solamente pa homes. As mulleres quedaban fora das nenas quedaban fora do sistema educativo. E por outra parte era unha educación moi relixiosa, sempre, así como agora aínda hai catequese ou catecismo, pois daquela prácticamente as escolas estaban nas parroquias de mandos cregos ou onde había conventos ou mosteiros, pois de mandos dos frades, pero había moi pouca educación pública. A partir da Lei Moyano, dos liberais dos anos 50, da década de 1850, sí que se dá un salto, pero aínda así con moitas carencias. Por exemplo, os concellos tiñan que ofrecer unha casa para a escola, tiñan que pagarlle ao mestre, tiñan que os pais non era obrigatorio mandar os rapaces á escola, moitos ao mellor ían durante dos 6 aos 8, 9, 10 anos, pero nada máis, non sacaban título ningún. Moitos fillos de labregos, cando viña o tempo este de ter que traballar no campo, sacaban aos nenos da escola, porque primeiro era andar poñendo as patacas ou o millo ou o que fora, ou recollendo, e botaban semanas sin ir á escola, polo tanto era unha situación moi precaria. Así se entende que houbera uns índices de analfabetismo que podían chegar ao 70 ou 80%. O gran esforzo de crear escolas que se deu no século XX foi o primeiro na época da Segunda República. No ano 31, en poucos meses, creáronse un montón de escolas de primaria, de institutos de secundaria. A partir de aí as cousas foron diferentes, pero ata aí, por eso os emigrantes tiveron que facer o labor ese de destinar diñeiro deles a facer centros educativos. Que máis? Agora imos falar un pouco do tempo da República. Que cambios importantes se deron na educación? Indiqueino aí un pouco. Cando chega a República, na que lle chamaban a Nena Bonita, en abril do 31, da man dun ministro chamado Marcelino Domingo de Educación, pois houbo, por parte de todo o goberno provisional da República, en poucos meses a construción dun montón de centros educativos. Non solamente a construción de centros, que levaba o seu tempo, tamén a dotación de prazas de mestres, mestres de primaria e tamén profesores de institutos de secundaria. Houbo un salto moi importante en pouco tempo. Incluso foi o tempo tamén en que algunhas das escolas dos emigrantes que abriran na década anterior ou nas décadas anteriores pasaron a ser xa definitivamente do Estado. Asumiunas o Estado xa e xa quedaron como escolas públicas, xa non tiñan os emigrantes que andar pagándolle aos mestres, nin ao servizo de limpeza, nin a dotación de material, etc. Que máis? Que era aquel dito de pasas máis fame que un mestre de escola? De pasar máis fame que un mestre de escola, eu creo que agora, afortunadamente, vai quedando atrás. Non é que teñamos un soldo salá moi altos comparados con outros sectores profesionais, pero do mestre de escola era porque os soldos de mestre eran moi baixiños. Moitas veces había que complementar o soldo do mestre, pois con que daí está a clave de que moitas foran casas escola. A un mestre, se non lle dabas polo menos a casa para poder vivir ali onde facía a escola na aldea, non lle compensaba ser mestre, porque pagabanlle moi pouco. Entón, polo menos tiña unha casiña, non tiña tampouco un medio de transporte pagado, polo tanto tiña que quedar a vivir onde daba a clase, e os soldos eran moi baixos. Por eso en moitos lugares de labradores, pois fora do horario escolar, o mestre daba pasantías ou clases particulares, co cal os pais de algúns dos seus alumnos pois pagábanlle en especie, con patacas ou con carne ou con outros produtos da horta, que tamén lle complementaban ese soldo que era moitas veces moi baixo. Realmente, cando os soldos do magisterio empezan a ser máis significativos, pois é a partir xa dos anos 60, na época do chamado desarrollismo español, aí pois xa empeza a ver uns salarios máis decentes. Pero incluso houbo xente que deixou as escolas e foi a outras profesións porque lle resultaban máis rendibles, máis positivas económicamente. Chegamos á Guerra Civil e á primeira etapa do réxime franquista. Que cambio na educación neste período? Bueno, por unha parte houbo un cambio ideolóxico. Todos aqueles que tuveran ideas republicanas que non lle gustaban a Franco ou que defenderan así o galego, o galeguismo, no País Vasco ou en Cataluña as súas culturas propias, todos eses foron sacados do magisterio. Outros non nos deixaron dar clase, outros, según o labor, se aparte de ser mestres tiñan tido cargos políticos na República ou así, pois foron algúns encarcerados, outros suspendidos de emprego e soldo e outros tamén executados, foron fusilados ou condenados a marchar ao exilio, escapados, porque Franco solamente quería un magisterio que estivera de acordo cas súas ideas. Volve a haber un ensino moi relixioso, que na República foi algo que se deixou de lado, que incluso pois non estaba moi ben visto, e o ensino franquista pois vai ser outra vez un ensino moi tradicional, moi pegado á Igrexa Católica, que vai ter tamén nas súas mans pois moitas das decisións do ensino, a censura, etc. E polo tanto houbo un cambio como do día á noite entre a escola dos anos da República e a escola do tempo do franquismo. A nosa escola actual é máis parecida á do tempo da República, non? Donde hai máis, a xente pois é máis libre en expresar as súas ideas, temos o galego na escola, non hai así esta persecución aos mestres polas súas ideas, non? Estamos nun sistema máis democrático. O sistema de Franco era moi ditatorial. Que máis? Aínda baixo o réxime franquista, pero aos anos 60 hubo un novo impulso. O impulso da educación. Podes falarnos un pouco desta época? Sí, é que os anos 60 foron uns anos de modernización no que hai en España, en Galicia. Sobre todo porque mellorou a economía, industrializouse, houbo moitos recursos que viñeron gracias aos cartos que mandaban os emigrantes de fora, gracias aos turistas que empezaron a vir en moitas cantidades, as novas xeracións que estaban na universidade pois xa tiñan moito máis idea de Europa e da democracia, entón modernizouse o país. O problema é que a sociedade modernizouse e fíxose bastante europea nese sentido, pero o réxime político seguiu igual, seguiu sendo moi ditatorial, non había liberdade de expresión, non había distintos partidos políticos, nin sindicatos libres, etc. Entón, pois hai un choque entre unha sociedade que vai bastante máis por diante que é o réxime político permitido, non? Que era o da ditadura. En canto ao ensino, sobre todo cambiou a partir do ano 70, ca Lei Villar Palasí, que foi a que introduciu pois, un novo esquema de ensino, é o que chegou ca EXB, BUP, bueno, unhas siglas que agora xa non hai, o COU, todo isto que sustituía o bacharelato antigo e que foi anterior ao que coñecemos agora da primaria, ESO, secundaria e tal, non? Ese foi tamén un cambio importante tanto no mundo do bacharelato como no mundo da formación profesional. Tamén foi cando se crearon, empezaron a desaparecer as casas escola das aldeas porque se crearon as concentracións escolares, como este voso colexio de San Vicente ou de Negreira ou de Santa Comba, estas macroconcentracións que foron moi polémicas porque levaban aos nenos das súas parroquias e obrigaron a todo un sistema de transporte de autobuses e de concentrar en grandes colexios pois o que antes eran as escoliñas diseminadas, non? Ese foi un cambio grande que houbo desde os anos 70.